O motivo de convocar esta roda de prensa é de dar conta das mobilizacións que están proxectadas para estes vindeiros días, que foron acordados no seu día nunha asamblea, no sábado pasado, nunha asamblea de todo o persoal, de todos os traballadores e traballadoras do consorcio, e que de alguna maneira veñen a continuar as mobilizacións que podemos decir que foron permanentes desde que o Partido Popular asumeu a responsabilidade do goberno da Xunta, na medida en que tuvo como obxectivo destruir todo o que había acordado cos traballadores e as traballadoras, cos legítimos representantes seus, e destruir, ou máis ben, promover que desaparecera o carácter público que ten o Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar. E ao mesmo tempo camiñar cara á súa total privatización para deteriorar o servicio e para tamén beneficio de empresas multinacionais no seu caso, ou ben tamén de ideoloxía totalmente reaccionaria. Esos podemos decir que foron os tres piares, os tres pés da actuación do actual goberno galego, no cal, pois, evidenciase primeiro en que os traballadores e traballadoras, os comités de empresas e organizacións sindicais tiñamos asinado un convenio que reproducía o quinto convenio do personal laboral da Xunta de Galiza. O que fixo o Partido Popular cando chegou ao consorcio foi, evidentemente, non aplicalo. O que fixo naquel momento tamén, con posterioridade, pois o propio Partido Popular, o propio consorcio, foi despedir a 61 traballadoras das oficinas I+B. O que fixo o Partido Popular nestes anos de destrucción permanente do propio consorcio como servicio público foi impedir que se celebraran xa unhas oposicións que estaban convocadas, que estaban xa nomeados os tribunais, etc. E o que fixo tamén o propio consorcio foi desprestixiar, vilipendiar aos propios traballadores e traballadoras con mentiras permanentes. E tamén o que tuvo que facer pois o consorcio foi admitir, evidentemente, as sentenzas permanentes e continuas, no cal levou consigo que máis de 178 traballadores e traballadoras sean neste momento laborais indefinidas como consecuencia das sentencias que gañamos como CIGA na medida que tiñan un contrato en fraude de lei. Pero ao mesmo tempo tamén o propio consorcio tuvo que sufrir outras máis condenas por parte dos tribunais na medida que os despedimentos da oficina I+B uns foron nulos e outros foron improcedentes. Nese sentido, temos que decir que non deixa de ser un tanto un paradoxo que tiñamos que recurrir permanentemente para, de alguna maneira, facer posible que os dereitos laborais que están establecidos no que é a legislación laboral se cumplan ni máis ni menos que nunha consellería que leva o título de traballo e de benestar. Iso dá, de alguna maneira, a medida ante quen estamos e que tamén constata o que estamos a dicir de que esta señora conselleira nunca se dignou nin a recibir os representantes dos traballadores aos seus comités, nin a organización sindical que temos o 70% de representación. Pero tamén temos que dicir que o señor xerente, que nin máis nin menos que fai de baluarte, de muro de contención do que é a política deseñada no benestar, no que é a política deseñada para a educación infantil de 0 a 3 anos, pois tamén as poucas entrevistas que tomamos con el foron sempre debidas como consecuencia das mobilizacións, dos peches, sin que nunca tuveramos ni siquiera unha información a respecto do que pensa facer co Consorcio de Igualdade de Benestar na súa integración na Axencia Galega de Servicios Sociais. Polo tanto, o panorama neste momento é que estes 1.000 sobre 1.600 traballadores e traballadoras non teñen convenio. Non teñen convenio, a máis de que o consorcio leva funcionando xa máis de 5 anos. E non teñen convenio, co lógico normal, que son persoal dun ente público que depende da Xunta de Galiza, que se lle aplicara o quinto convenio do persoal laboral e da Xunta de Galiza. Esa é a primeira exixencia, é un elemento no cal nos levou a mobilización e que nos continuará levando nos próximos días. Ao mesmo tempo, unha das exixencias por parte dos traballadores e traballadoras e da CIGA é que, evidentemente, o
ten que continuar o consorcio sendo un ente público en toda a súa extensión. O seu carácter público para nós é irrenunciable. Como sabedes, emprendeuse xa un camiño de privatización explícita e expresa coa saída a concertos privados mediante concesións con entidades privadas. 5 galescolas neste momento están en previsión crear 12 máis. Todo indica que irán polo mesmo camiño e tamén todo indica que será para beneficio da FESAN ou ao beneficio de Crece, e unha ligada ao Opus Dei e outro ligado, como sabedes, a unha multinacional. Pero, por outro lado, todo tamén indica que pretenden, ni máis ni menos, que as galescolas que neste momento teñen personal fixo, que son 23 hasta 102, seguramente neste momento teñen a pretensión de privatizalas, cando son públicas, cando están funcionando como tales. E a súa pretensión é, sin lugar a dúbidas, privatizalas, con dous obxectivos claros: beneficiar, evidentemente, aos seus amigos, desde o punto de vista non só de beneficio económico, senón tamén a beneficio ideolóxico, porque a todo isto, como sabedes, unha das cuestións primeiras que fixeron foi liquidar o modelo educativo das galescolas. Para iso sí que non houve problema que estuéramos nunha crise económica, para iso sí que non é necesario ser austeros, e o primeiro que fixeron foi liquidalas como tales galescolas, como tales modelos educativos galegos. E a segunda vai ser a pretensión de querer privatizalas. E queremos decir porque, sin lugar a dúbidas, se iso ocurre, que faremos todo o posible porque non sexa así, vai ter consecuencias nefastas. Consecuencias nefastas desde o punto de vista, primeiro, do servizo. Un servizo privatizado é un servicio de menos calidade. Un servicio privatizado, evidentemente, a empresa non vai ter como obxectivo o beneficio, a empresa vai ter, polo tanto, o obxectivo de sacar o máximo rendemento posible e vai non ter como elemento fundamental e único prestar un servicio de calidade para todos e todas. Pero tamén vai ter uns prexuízos, sin lugar a dúbidas, sobre o que son as condicións de traballo laborais do propio persoal, dos propios traballadores e traballadoras. A ninguén se lle escapa que ese beneficio, que esa plusvalía, pois vai ser en detrimento do servicio, en detrimento das condicións de traballo destes traballadores e traballadoras que, como digo, non teñen convenio neste momento, que teñen unhas retribucións que podemos dicir paupérrimas, na medida que a maioría do personal non chega ni moito menos aos 1.000 euros. Eses son os empregados públicos que se lle reduce o 5% do seu salario. Eses son os empregados públicos que agora tamén se lle aplican todas as medidas restrictivas e de reaxuste, mais non as ventaxas que temos os outros empregados públicos, que están recollidas no 5º convenio, por exemplo, evidentemente, e con uns salarios, como estaba dicindo, pois sumamente moi reducidos, pero tamén con outras condicións de traballo que están moi lonxe do que teñen os distintos empregados e empregadas da administración pública. Entón, ante este panorama, que volvo a repetir, de conclusión, que está orientado cara á privatización, empeorar o servicio, que está orientado cara a que nin siquiera se lle garanticen os dereitos laborais que teñen o resto de compañeros e compañeras da propia administración autonómica que realicen un mesmo traballo, e ante esta situación que evidentemente, como conclusión, pretende o seu desmantelamento e que vai ser elemento crucial seguramente a súa integración na Axencia Galega de Servicios Sociais, na medida que, como sabedes, preténdese a súa integración, que é o que pode levar consigo que as galescolas e os centros de día que neste momento non hai personal laboral fixo sean privatizados no seu momento. Ante esa situación, nós como organización sindical, co respaldo, o apoio de todos os traballadores e traballadoras, pois evidentemente, como dicía antes, temos acordado un calendario de movilizacións. En primeiro lugar, hoxe levaránse en diferentes comarcas do país a tarde concentracións diante dos centros de traballo. O día e o mércores de 22 levaremos a cabo unha concentración diante do consorcio. O día 25, o sábado, unha asamblea de traballadores e traballadoras na cal daremos conta desas movilizacións e, así mesmo, estudaremos as medidas futuras nas cales está no posible calendario unha folga ou folgas
respectivas se neste caso o consorcio non se ven a negociación dos aspectos que acabamos de decir. E ao mesmo tempo estamos promovendo unha recollida de sinaturas neste sentido, na defensa dos postos de traballo, en contra da privatización e na aplicación do 5º convenio de persoal laboral da Xunta de Galiza. E nada máis, moitas grazas, en todo caso deixo-vos comunicarme. Bueno, bons días en todo caso. Por facer un apunte máis e de carácter para que teña un pouco máis de forza todo o que estamos facendo aquí, suliñar que este é outro ataque máis, outro trociños dos nosos servizos públicos con mayúsculas que en este momento, hasta a día de hoxe, estaban prestando a Xunta de Galiza. E un ataque que se fai con todos os guións cos que ven facendo os ataques o goberno do PP en contra de todos os servizos públicos. Primeiro, unha campaña de desprestixio contra os propios traballadores. Segundo, unha campaña de desprestixio contra o propio servizo, o sea, os servizos propios que teñen que prestar eles os están denigrando e deixándoos quedar moi mal. E terceiro, que é a terceira das partes, é un desemboque final na privatización e darlle, como aquí xa moi ben se dixo, o lucro ás empresas privadas. Dende logo, dende SIGA, tanto das dúas federacións que estamos aquí, pero en xeral a Confederación Intersindical Galega, está en contra de todas estas políticas de privatización de carácter xenérico. En este caso concreto, estamos unha vez máis atacando a unha parte que atinxe o que a parte do benestar social, que se supón que hasta ahora era un dos piares básicos donde se tiña que ter unha protección e donde tiña que estar tutelada pola propia administración. Todo o mundo sabe que entre os piares básicos está a saúde, a sanidade, ou sanidade, o ensino e os servizos básicos de benestar. O consorcio como entidade é unha dos piares básicos que en este momento ten en Galiza para cubrir as súas necesidades en canto a benestar, tanto para crianzas como para persoas maiores. Polo tanto, repito e ratificamos, a Confederación Intersindical Galega vai a dar todo o apoio aos traballadores e traballadoras e loitaremos para que estas medidas de desmantelamento acelerado que se van a facer en este campo do benestar non se leven a cabo. E listo. Laura, se quere decir... Un apunte máis. Dentro do calendario de movilizacións, antes da asamblea da que falou Anxo, temos convocada unha manifestación a nivel nacional o sábado 25 de febreiro ás 11 da mañá. E despois, como entendemos que vai a ir casi todo o persoal do consorcio na súa totalidade, facemos a asamblea para decidir que movilizacións a maiores imos ter. Nada máis.